Galiza estáse a converter nun ermo industrial e non nos é alleo aos escritores e escritoras galegas o empobrecemento do tecido industrial galego. Non nos é indiferente que pechen as fábricas na Galiza. Sen economía propia non hai cultura propia, nen libros, nen librarías, e os escritores e escritoras non poderán facer realidade un sistema literario que sexa a cerna da construción da nosa nación. Non nos é alleo aos escritores e escritoras o saqueo dos nosos recursos naturais coas máis diversas formas de colonialismo. Non nos é allea a expulsión da nosa mocidade por lle ser negado un posto de traballo digno na propia terra, que poda garantir a existencia dunha nación culta e próspera como lle corresponde por dereito propio. Que Galiza non exista no Parlamento español significa máis precariedade económica para a nosa nación. Significa a precariedade cultural, significa a precariedade na creación da obra literaria. Se o Bloque non está no Parlamento español, Galiza non está. Convócovos a votar ao Bloque Nacionalista Galego.